Ola, moi boas a todos e a todas. Sou María do Ceo, cantora galego-portuguesa ou luso-galaica. Hoxe estamos todos de aniversario con programa maravilloso de Ponte nas Ondas. Eu lembrome de unha das veces que fun a ese programa e que ben o pasara e que divertido fora e que bonito facer esta fusión luso-galaica. Unha fusión que levo eu moitísimos anos dende que comecei a cantar, a facer. E bueno, da que me sinto pois moi orgullosa. Entón, con un parabéns, quero mandar un biquiño moi grande para todos vós. Hoxe non podo estar por motivos de viaxe, porque agora mesmo cando esteades vendo este vídeo, eu estarei en Brasil e ese foi o motivo por o que non puden estar aí. Pero para todos vós, vai este parabéns. Parabéns para vocês nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para todos e todas. Unha salva de palmas. Moitos parabéns para todos os que estades aí, os que formades parte desta maravilla de Ponte nas Ondas. E dicirvos que se queredes escoitar unha canción de María do Ceo que fale desa fusión luso-galaica, pode ser María E, pode ser Verde Galicia, pode ser Cántame un fado miñoto, ou pode ser Fado Norte, tantas e tantas que levo tantos anos a cantar, así que a que queirades, un bicazo.